Bos días a todos e a todas, benvidos a esta representación navideña dos nenos e nenas de educación infantil. Que sería destas festas sen a inocencia dos nenos? Eles vanos amosar o seu mellor sorriso, as súas doces voces e tamén vanos transmitir enormes desexos de felicidade. Invitámosvos a disfrutar do espectáculo que se preparou con moita ilusión. Esperamos que sexa de voso agrado e aproveito para desexarvos a todos, en nome do equipo directivo e de toda a comunidade educativa, un feliz ano e unhas felicísimas festas. Vamos a empezar, bueno, este é a segunda quenda. Empezan os nenos de 5 anos, da profe Eva, cunha canción en inglés. Logo actúan a mesma clase con Santa Claus llegou a la ciudad. A continuación ven a profe Sandra, os nenos da profe Sandra, con Frosky. E por último, pois os máis dicharacheros de todos, os de 3 anos, con Estrella del Árbol de Navidad. Bueno, sen máis, pois boas festas a todos. Gracias.